Váyase da orde de... Vaya, orden de intervención que está no. Entonces é só o último, non? Sí. Mellor. Bueno, boas tardes. Encargáronme que moderase esta mesa, inda que en cuestión do patrimonio son, en outras cousas son bastante lego, non? Pero en todo caso hai catro expertos que, non sei, escoita, sí. Hai catro expertos aquí que suplirán, vamos, a miña ignorancia neste aspecto. Como imos mal de tempo, hai varias intervencións, pois entonces vamos a aforrar preámbulos. Solamente agradecer ao Consello de Cultura e aos organizadores deste coloquio, pois, deste seminario, a súa invitación. Digo, imos a aforrar preámbulos de presentación, porque os membros da mesa son ben coñecidos, está tamén figura o seu currículum abreviado nos programas. Vou dicir dos ou tres cousas a modo telegráfico e logo dareille a palabra aos membros da mesa, polo orden que están no programa, máis ou menos para que fale cada un en torno a 10 minutos. Hai que recordar que ás 8:15, perdón, temos que estar fora. Temos que ter rematado para salir pois antes das 8:30, porque senón temos que pedir auxilio pola ventá, porque pecha o edificio. Bueno, sobre a cuestión da xestión do patrimonio cultural do territorio, eu tiña aquí unhas cuantas notas, digo que cito solamente de modo telegráfico, teñen un pouco que ver tanto co que se enuncia no, digamos que no programa do seminario, como co que falou esta mañán aquí Iago Seara, é dicir, a importancia que ten no caso de Galicia, pois a paisaxe ou o territorio construído, non? A importancia que ten, o protagonismo que tuvo a xeneración Nós, especialmente Otero Pedrayo, na valoración do territorio e a nosa concepción integral, é dicir, non solamente como realidade xeográfica, senón como no aspecto humano, na unión cósmica que dicía Otero Pedrayo que existía entre a xente e a paisaxe ou a natureza, unha paisaxe construída ao largo, pois, de moitas xeracións, e da que formaban parte, pois, non solamente digo a realidade xeográfica, senón as xentes, a unión que tiña os sentimentos que tiñan, os camiños, as estruturas territoriais cas que se identificaban, caso das parroquias, caso das aldeas, non? Entonces, isto tamén, lle daba á paisaxe unha percepción subxectiva, xa que a visión que dunha aldea ten un labrego non é a mesma que desa aldea ten un que non é veciño, que non é veciño dela, non? De todos os xeitos, é dicir, todos saben que a cuestión da paisaxe galega é moi complexa, é como unha especie de puzzle, non? E isto incide, pois, na xestión e na súa protección. Habitualmente, pois, insístese en que, con razón, que é unha paisaxe moi humanizada, non? A pesar de que o 80% da superficie, pois, son montes, non? Ou eran montes hasta fai pouca. Pero, como dicía Carmelo Lisón, en Galicia hai poucas distancias vacías, non? Porque os montes tamén, digamos, están internamente humanizados, como revela a propia toponimia. Digo, pero desta complexidade, pois, dá idea o número de parroquias, que son en torno a 3.800, o número de aldeas ou lugares, que rondan os 31, 32.000, algunhas hoxe están abandonadas, non? E creo que esta complexidade, tamén a falta de xerarquía, perdón, a falta de unha xerarquía política do espazo hasta a época contemporánea, e fixo que os axentes que interviron, digamos que na paisaxe ou que a construíron, fosen variados, non? Variados, cun protagonismo crecente por unha parte dos campesiños, tanto a nivel comunitario como a nivel familiar, e por outra parte do Estado, non? É dicir, do poder político, non? Falouse esta mañán xa ampliamente deso, falou Carlos, non? Especialmente, non? Da importancia da obra pública, xa dos camiños, das pontes, de antigo, pois na construción da paisaxe. Pero claro, a presencia do Estado, pois, do poder político, é moi superior ao xa que era no século XVIII ou incluso tamén no século XIX, non? Pero esta falta de xerarquía e o feito da multiplicación dos lugares de hábitat facía que os campesiños, pois, tuvesen un protagonismo á hora de construir a paisaxe, fundamental, en prexuizo dos señores que o tuveron antes, en certo modo tamén en prexuicio dos estados. Entonces, bueno, a construción, digo, é obra de xentes diversos, é dicir, que teñen poder, responde a procesos demográficos. Pero tamén a procesos políticos, a procesos culturais, non? Porque para facer unha igrexa, pois hai que ter, digamos que ten que haber unha comunidade parroquial que teña fe, non? Para facer un pazo, pois ten que haber unha familia, non? Que teña un determinados gustos, de modo que non é solamente unha cuestión material, é unha cuestión en gran parte cultural, non? Isto, así, digo, visto un pouco desde unha perspectiva histórica que é a miña, non? E hoxe, pois, bueno, eu creo que un dos problemas que hai, que ten a paisaxe, perdón, sí, o territorio, a paisaxe, para a hora de defendela, e digamos, á hora de defender este patrimonio, por un lado é un abandono dunha parte do territorio que é dramático, non? É dicir, non hai, digamos que está quedando, Galicia estáse, unha parte estáse despoboando, se non hai xentes, pois non hai realmente, non hai, en certo modo, non hai patrimonio, non hai patrimonio. Isto, ao mesmo tempo, coincide, non, cunha conciencia crecente sobre a patrimonialización e o valor do patrimonio, e tamén, na actualidade, pois, lóxicamente, hai unha incidencia decisiva dos poderes públicos, non? En parte, pois, este seminario responde a eso, é dicir, o protagonismo que ten os poderes públicos, diversos, desde o, sea, que o poder está moi repartido, desde os concellos para arriba, na xestión, digamos que na ordenación do territorio, cousa que, digo, nova, se miramos con respecto ao pasado. Bueno, son unhas notas un pouco desordenadas, porque, como digo, son bastante lego nesta, aínda que me interesa a paisaxe, me interesa pois, o patrimonio, non son experto, e moito menos experto na xestión. Doulle a palabra, entonces, por orden de que están aquí, repito, para que falen en torno a 10 minutos, primeiro a Felipe Criado, non? Felipe Criado Boado, non? Grazas, Pejerto. Collo esto, Sí, claro. Se encende aquí ou automático? Automático. Bueno, boas tardes. As miñas primeiras palabras son para agradecer ao Consello da Cultura Galega e á sección de Patrimonio do Consello a organización destas xornadas e o terme invitado a participar nesta mesa redonda en compañía de personas interesantes e tendo ademais a oportunidade de falar, de ouvir todo o que levamos ouvido hoxe. Tentarei, evidente, ser breve, porque a hora o require, pero a verdade é que se agolpan xa, despois de todo un intenso día de traballo e diferentes aportacións, cantidade de temas. Eu quixera dar unha visión personal sobre algúns destes temas e plantexar unha serie de cousas que creo que é preciso ter en conta. Me gustaría que xe comenzar con unha primeira pregunta que pode resultar ao mellor un pouco equívoca, porque a primeira pregunta que me gustaría facer é por que discutimos hoxe aquí o que levamos máis de 20 anos facendo, e como se estuvo a ver hoxe, en xeral facendo relativamente ben ou bastante ben. A ver, evidentemente son o primeiro que entendo que vou revisar constantemente todo o que se fai e someter a crítica todo o que é o noso sistema de certezas. Pero o certo é que no ámbito concreto que estamos a falar, obras públicas e patrimonios, en Galicia ten habido un modelo desde fai moitos anos. Un modelo que chegou hasta aquí e que, como hoxe se veu, incluso existe un marcado nivel de consenso entre todos os diferentes representantes institucionais que hoxe interviron aquí. Tal vez ao mellor fallou e habría que ter escoitado a representantes de promotoras, de constructoras e outros axentes que podían ter unha visión máis crítica, pero hoxe vimos en diferentes representantes institucionais que este modelo está tan implementado e asumido que ao certo que escoitamos falar a enxeñeiros ou técnicos de obras públicas como Carlos Leffler, Juan Pablo Villanueva, Ignacio Ardá, plantexamentos que fai 20 anos empezaron a modelar sobre como debería ser a evaluación e corrección do impacto arqueolóxico en grandes obras públicas. O que tal vez non se fixo daquela foi unha xuntanza como esta, unhas xornadas como esta. Posiblemente perdemos o tempo discutindo outras cousas e evitamos con eso consolidar precisamente boas prácticas e bos procedimentos durante os anos bos. E aquí é onde quero chegar un segundo punto, porque o caso é que ahora chegaron os anos malos. E con estes anos malos, con estes anos de crisis, surde a impresión, ou polo menos a impresión que eu teño, de que cousas que estaban moi ben asentadas, batallas que xa dimos desde o ano 86, entre o 86 e o 92, políticas que se fixeron práctica entre o 92 e o 96, prácticas que incluso foron boas entre o 96 e o 2007, parecera que hoxe empezan a desmoronarse como parte de todo o que nos está a pasar ao redor. que se disolven todas as certezas que tiñamos previamente establecidas. En esto, como noutras ordes do social, o certo é que parece que estamos a voltar a unha etapa incluso anterior á transición, e que parece que todo ten que ser revisado e de novo reconstruído desde ese momento. O problema é que algún de nós plantexaríamos, efectivamente, habría que replantexalo, habría que revisar e reconstruir todo para dar un paso adiante. O que pasa é que moitos creemos que precisamente o paso de reconstructivo que se está a dar non é cara adiante, senón cara atrás. En ese sentido, non me gustaría que estas xornadas, esta posta en discusión, formara parte, non moi intencionalmente, pero sí de xeito implícito, dun proceso revisionista do que se leva a facer. E de aí precisamente estas dúas primeiras reflexións cas que eu empezaba. Teño que inmediatamente tamén recalcar que este certo proceso revisionista no que estamos parece que chegando, como non podía ser de outro xeito, pois é culpa dunha colusión de factores. E como sempre me gusta mirar, ante todo, aquelas cousas dos que un é responsable, ante todo direi que é culpa nosa. É culpa nosa dos arqueólogos, eu son arqueólogo, ou dos especialistas en patrimonios, por non ter aproveitado os anos bos, os anos das vacas gordas, para precisamente consolidar boas prácticas, consolidar actividades e actitudes e facer un auténtico cambio de sensibilidade. Foi culpa nosa haber dilapidado boa parte das oportunidades dos anos bos en debates e loitas, direino así de claro, fratricidas, que en moitos casos quitáronnos as razóns ante o público e fixeron que o público, que os sectores que miraban cara ao que tiña que pasar, empregaran precisamente a falta de consenso nos sectores especializados para cortar por as propostas máis ventaxistas para eles. Era moi frecuente ouvir falar ou de escoitar a ver, se os arqueólogos, os especialistas en patrimonio non se poñen de acordo sobre que hai que facer, que vou a facer eu? Isto ten sido unha pena, grande pena, é que estas loitas ou discusións estériles foron innecesarias cando máis forte foron estas loitas, e agora que é cando son máis necesarios, miro ao meu arrededor e salvo, por exemplo, a excepción destas xornadas, resulta que eses debates son inexistentes, que non estamos a falar das cousas das que hai que falar. Quero inmediatamente engadir outra cousa. É certo que a culpa deste proceso revisionista é obvio que ten moito que ver co proceso reaccionario no que estamos instalados e coa revisión que se está a facer. Pero inmediatamente quero engadir outra cousa, que aunque é moi tranquilizador decir isto último, o certo que non é totalmente certo. No campo do patrimonio existe, podíamos estendernos en esto, pero como vedes vou bastante rápido, tamén disculpade por favor a rapidez coa que vou tocando temas moi distintos. Mirado con unha perspectiva, de feito internacional, xa non siquera a escala do Estado español, a escala europea, con unha perspectiva internacional, é igual que miremos a Madrid, a Comunidade de Madrid, que vén de cambiar de forma escandalosa a súa lei de patrimonio cultural, ou que miremos o que ocurre en Inglaterra, en Suecia, en Chile ou en Uruguai, e con gobernos de moi diferente signo político, o certo é que o sistema de cautelas sobre o cal se estaba baseando unha política efectiva de defensa e promoción do patrimonio cultural estase a demoler agora aínda máis ca disculpa da crise, ca disculpa de que romper o sistema de impedimentos que dificulta a obra pública, que dificulta o emprego, que dificulta a promoción. Isto tamén hai que decilo, pero isto mesmo nos leva á idea básica de que no fondo o que está a pasar, máis aló de a reacción do proceso reaccionario no que vivimos, ten que ver moito cun cambio de paradigma. Cun cambio de paradigma no que están as sociedades avanzadas, evidentemente estamos abocados e temos que empezar a tomarnos en serio construir o século XXI con patróns e formas de pensamento, procedimento que non poden ser xa os da modernidade que coñecimos e que os historiadores estudamos. En este sentido, por exemplo, unha parte da culpa que antes decía que tivemos os arqueólogos especialistas en patrimonios, concrétase, de xeito moi concreto, na incapacidade que tivemos para dar cabida na administración e na toma de decisións do patrimonio. a todo o que ahora podemos chamar claramente o xiro público. O giro público, o giro participativo, é dicir, como os actores sociais demandan en todos os ámbitos da vida e tamén no do patrimonio ter participación viva. Sobre esta base, para rematar, eu quería, aínda propiciando máis esta choiva, esta catarata mellor de ideas demasiado fortes e rápidas, cando necesita moita reflexión, quería dar varias respostas a estas dúas preguntas distintas que vou a plantexar. Que cousas temos que ter claras e que cousas deberíamos de cambiar? Para respostar á primeira pregunta, que cousas temos que ter claras, o que fixen foi, de feito, recapitular ou recoller moitas das cousas que se dixeron, que se comentaron hoxe nesta sala. Porque precisamente toman forza, porque non as digo eu, senón que eu as repito, a partir do que moitos de vós comentastedes. En primeiro lugar, recordouse, e é importante recordalo, Iago xa o dixo varias veces, que la protección do patrimonio é un imperativo constitucional. En segundo lugar, vimos que hai que asumir a idea clara da imprevisibilidade do patrimonio cando se aborda a intervención complexa. Non sabemos onde está por moito traballo que se faga e moi ben que se faga e moitos recursos que se metan para facelo. En terceiro lugar, creo que ten que quedar claro, aunque isto xenere unha frustración nos enxeñeiros, nos urbanistas ou arquitectos de planeamento, nos promotores, pero ten que quedar claro que é imposible facer inventarios definitivos. E ademais é imposible, e isto é unha cuarta idea que ten que quedar clara, en Galicia temos unha especificidade que é unha elevadísima densidade de xacimentos. Hoxe proxectáronse en varios momentos a densidade de poboamento actual. Bueno, sería un bo exercicio, eu de feito preparara unhas láminas, pero non há tempo para velo, comparar de feito para unha zona ben estudada, comparar a densidade do poboamento actual, que é moito coa densidade dos xacementos arqueolóxicos que multiplica por 3 ou 4 ese poboamento. Como meter aí unha obra pública, como facer aí unha intervención territorial razonable, empeza a ser farto difícil. Por eso, precisamente, en quinto lugar, é necesario seguir facendo todos os traballos en todas as fases que vimos hoxe. En fase de estudio informativo, en fase de proxecto, en fase de construcción, de seguimento, non podemos deixar de facelo. Isto require, en sexto lugar, dispoñer da financiación necesaria. E no momento actual, e con todo o que está a ocurrir, o problema gordísimo que estamos a ter, hoxe creo que non saliu suficientemente, é que non hai financiación necesaria para facer ben todo o que había que facer. E cando digo financiación tamén me refiro, por exemplo, a administración pública que cos seus recursos, coas súas personas, cos seus funcionarios e técnicos, cos seus encartos e investimentos, ten que facer os mecanismos de control de calidade de todos eses traballos. Isto nos leva daquela ao modelo de financiación. Como xa esta mañán esbocei nunha intervención rápida que fixe. Non podemos pensar en estas cousas sin pensar tamén no modelo de financiación e que modelo de financiación queremos. E digámoslo claramente, temos só dúas posibilidades. Ou estes traballos os pagan os proxectos, sean proxectos públicos ou privados. Se son proxectos públicos, pois deriva de presupostos públicos. Se son proxectos privados, derivará de o capital que os privados, que os promotores arriscan para conseguir un beneficio maior. Ou se fai eso, es dicir, ou todo este traballo se paga dende os proxectos ou se paga desde un modelo que maximice a planificación e a inversión pública e que implicará e debe implicar, ademais, unha maior cautela e incluso unha maior injerencia por parte do sector público en todo o ámbito de acción. Algúns de nós estaríamos seguramente máis felices con un modelo deste estilo, non precisamente co modelo actual de disolución do público, pero me temo que temos aí un problema político importante porque non van precisamente os ventos reinantes cara aí. En oitavo lugar, creo que tamén quedou claro hoxe que cada actor, cada parte implicada no proxecto debe cumprir con as súas obrigacións e debe cumprir, ademais, de forma cohesiva e solidaria con todos os outros actores. Hoxe vimos en algúns momentos, Ardá, por exemplo, fixo fai un ratiño de xeito moi honesto, plantexando como surden problemas por puenteo, por ocultación de información entre administracións, para ao final chegar precisamente a demandar e a pedir que, en noveno lugar, un maior diálogo e cooperación entre todos os axentes, unha cooperación. Real e ademais leal. No que non pase, o dixo de outra forma Encarna fai un rato cando decía daquela hasta a oposición traballaba nos proxectos, efectivamente, que non pode ser que os proxectos sean só competencia de quen é chamado, e se esquence que é chamado, puntual e periódicamente durante un período de tempo, quero dicir, para ter unha obriga, unha responsabilidade pública. En décimo lugar, creo que saliu varias veces, e isto é moi importante, máxime na situación actual, que é necesario axilizar a toma de decisións e simplificar todos os procedimentos. Creo que neste ámbito como noutros nos salen procedimentos polas narices, polas orellas. Hai que simplificar todo isto, non hai coordinación posible se non se simplifica precisamente a coordinación. E agora querría respostar tamén rapidamente a segunda pregunta. Que cousas temos que cambiar? Eu suxiro, deixo, aquí na SA, algunha referencia sobre as cousas que teríamos que cambiar. Melloramos, por exemplo, mellorouse moito, tamén os comentou varias veces, en sensibilidade. Hoxe hai máis sensibilidade medioambiental, patrimonial, máis sensibilidade cara á sostenibilidade que cando se fixo a autopista do Atlántico a principios dos anos 80. Pero non botemos as campanas ao vento. Seguimos tendo un problema real de percepción e recepción por parte do público dos problemas do patrimonio. O común da xente, de feito, está hasta as narices do patrimonio, en concreto dos arqueólogos, cando o patrimonio convértese en problema. En segundo lugar, eu quero aquí insistir nunha cousa, que os medios de comunicación, moitas veces, por suposto, algúns políticos e, por suposto, tamén moitas veces outros especialistas de outros ámbitos, non me que poden ser a mellor os enxeñeiros nunhos casos, os arquitectos en outros, os planificadores, os xestores noutro ámbito, a veces non axudades moito, porque sempre contribuídes a proxectar unha imaxen negativa, e non digo precisamente que seades os que estades nesta sala, porque se estades aquí por a sensibilidade que tedes, pero en outros ámbitos hai frecuente que se proxecte unha visión negativa de arqueoloxía en particular como problema. Esto non, para darlle a volta a isto, chegaríamos en terceiro lugar a unha cousa totalmente distinto. Xa está dito en algún momento. É preciso maximizar as fórmulas de participación e cogestión, coconstrución do público, dos sectores sociais, en todas as partes do proceso, non só no proceso de construcción, non só no propio proxecto constructivo ou patrimonial ou arqueolóxico, senón incluso na toma de decisións. Isto é unha das asignaturas pendentes que temos para os próximos anos. Igual que é certo que debemos mellorar as metodoloxías de traballos. Esta mañán falouse, ao mellor con unha certa alegría ademais, do LIDAR, pero o grupo do noso instituto que traballa en tecnoloxías LIDAR, por exemplo, ten diseñada un algoritmo que é capaz de localizar, si fora falta, si fora preciso a escala de todo o Estado español, a partir de datos LIDAR, atopar monumentos tales como mámoas, castros ou minas románs. Isto pódese facer hoxe, pero é costoso. Por eso o proxecto está sin implementar, aunque o algoritmo está diseñado. En quinto lugar, querría, entre as cousas a cambiar, querría comentar unha cousa. Os promotores de obra siguen aínda agora, posiblemente isto vaya cambiando para ben ca crise, pero siguen deixándose levar sobre todo por unha mentalidade de obra máxima, en vez de obra mínima, en vez de obra compatible de ir a por, remato, entón non me estendo. Isto ademais é complementario con outra cousa non menos importante. Esta é unha afirmación forte que a mellor merecía maior desenrolo, pero me vades a entender. A democracia española ten un problema co chan, co solo. Ninguén lle presta de verdad atención ao solo, aos temas de planeamento. Desde os políticos ao común da xente pensan que o planeamento é algo que se pode cambiar de hoxe para despois. E aí temos outro problema distinto sobre o que hai que tamén voltar. Villares comentaba esta mañá na presentar as xornadas que non me dá razón, destruíronse moitas cousas e fixéronse moitas outras. É ben certo, pero precisamente por eso agora o que nos temos que preguntar é que é esa razón. quen a marca e cando esa razón é razonable ou todo o contrario, non é razonable en absoluto. En ese senso, preguntarnos pola racionalización que está detrás lévanos outra cousa que temos que afrontar, que é o inevitable proceso, ollo, non sou partidario del, simplemente son testigo activo, o inevitable proceso de artificialización que está a experimentar o mundo. Hai cousas que non nos podemos insistir en defender porque seríamos, como Pegerto se definía a sí mesmo fai moitos anos, uns románticos rezagados. Se pensáramos que nunha humanidade de 7.000 millóns de habitantes e que cabalga hacia os 8.000, podemos manter o territorio impoluto. Isto me leva a considerar novos temas, que ao mellor son temas sobre os que inmediatamente hai que deixar de falar destes, porque sobre isto o único que hai que facer é dicir que se cumplan as normas, empezar a falar de outros que van a marcar o futuro. Por exemplo, as sendas verdes. No próximo programa operativo 2016-2020, creo que parte da financiación está comprometida xa non para a construción de carreteras e corredores de alta capacidade, senón para a construción de sendas verdes. Sendo as cousas como son, veremos aquí a todos os alcaldes construindo sendas verdes de aquí a un pedazo de tempo. A mellor hai que empezar a poñernos, ou abrir o paraguas e empezar a pensar que habría que facer nese sentido. E remato, teño outro par máis de cousas, pero son menos importantes que as anteriores. Gracias e perdón. Bueno, gracias por esta intervención pedagóxica e contundente propia de unha persoa que leva moitos anos cunha traxectoria acreditada no estudo e protección do patrimonio, non? Paso a palabra agora a Carlos Amoedo, que vamos, é o segundo na... Moitas gracias, Pexerto. Eu tamén encantado de estar aquí compartindo esta tarde convosco. E teño que comezar parabenizando ao Consello da Cultura pola celebración destas xornadas, porque eu creo que realmente, como sinalaba Filipe, é moi necesario reflexionar sin traxedias, pero tamén en sentido crítico ou autocrítico, sobre como é e como debe ser a xestión do patrimonio e, sobre todo, a relación entre patrimonio e territorio a esta altura do século XX. XXI, efectivamente. É certo que a loita por un patrimonio sostible é unha loita, casi me atrevería a decir que bíblica, entre o David da protección do patrimonio e o Goliat do desenvolvemento, da modernización das sociedades contemporáneas, do capitalismo, se non me tachades de neomarxista, e todo isto, non? Levamos 60 anos tendo un cambio civilizatorio brutal nun país como o noso, inzado de patrimonio, inzado de elementos patrimoniais moi variados, cuxa correcto inventario, ademais, todavía sigue hoxe elaborándose, realizándose, e, por tanto, nós somos como Aquiles perseguindo a tartaruga, non? Que cando parece que xa temos todo o patrimonio inventariado, despois resulta que facendo unha liña de alta velocidade ou facendo unha EDAR, pois resulta que aparece novo patrimonio, hai que estudalo, hai que paralizar as obras, etcétera, etcétera. Eu non son un ser superior, no sentido de que non me formei nunha escola técnica superior como un arquitecto ou un enxeñeiro de camiños, canais e portos, simplemente son xurista con certa experiencia, limitada experiencia no ámbito da xestión do patrimonio, pero a un nivel directivo. E o que podo valorar e decir sobre o que é a miña especialidade, é dicir, os dispositivos normativos existentes para lograr unha protección sostible do patrimonio que sexa quen de resistir esa lóxica do desenvolvemento da modernización económica, é que seguimos tamén perseguindo a tartaruga. Non somos capaces de collela porque se nos situamos un pouco nunha perspectiva ampla, valoramos os dispositivos normativos, as distintas sucesivas leis de patrimonio histórico, de patrimonio cultural, das distintas autonomías, pois eu chego á conclusión de que teñen moitos defectos, defectos importantes, que fan que a nosa protección, a protección que somos capaces de ofrecer, non sexa a máis adecuada, a suficiente, a pesar de que moitas veces incluso se poda ver un exceso de burocracia. Eu non o creo, non creo que a legislación de patrimonio sexa unha legislación pois que someta a excesivos controles as realizacións de obras tanto públicas como privadas con incidencia sobre o patrimonio. É certo que o intervencionismo administrativo contemporáneo é un intervencionismo masivo donde se misturan distintas perspectivas interventoras e donde moitas veces a legislación non cadra, non encaixa nada ben. E isto é así tamén por defectos que non teñen que ver tanto co sector do patrimonio, sino cos modos de lexislar na sociedade contemporánea e, en particular, cos modos de lexislar en España, no Reino de España, non? Con distintos niveles territoriais de goberno en unha época na que, ademais, os produtos normativos saen cada vez con maior improvisación, sin suficiente traballo transversal entre os distintos departamentos técnicos, sin suficiente discusión incluso nas comisións de subsecretarios, na Administración Xeral do Estado, na Comisión de Secretarios Xerais Técnicos na Xunta de Galicia. E eso, pois, nos fai encontrarnos con unha legislación de patrimonio que, por así decirlo, é unha especie de filla aivada do intervencionismo administrativo, non? O patrimonio, pois, non garda unha especial predilección entre o cidadán, pero tampouco entre os xestores máis potentes da administración pública. Me refiro, pois, aos xestores da MATI, aos xestores que fan as grandes obras públicas desde a Administración Xeral do Estado. Somos unha administración sectorial pouco amable moitas veces, no? E que moitas veces, pois, é incluso obviada á hora de redactar os proxectos técnicos que despois dan lugar a unha realización, pois, problemática de obras, no? Isto tamén ten que ver coa debilidade das estructuras administrativas do patrimonio, que é un mal endémico en España desde hai moitos anos. E o certo é que, a pesar dos esforzos que se fixeron na nosa comunidade autónoma para construir unha sólida administración de patrimonio cultural, o certo é que eu creo que non tuvemos suceso, como diría o portugués, non fomos exitosos, por moitos motivos quizá coxunturais, pero que están aí. Por exemplo, a mí me parece que en Galicia é determinante o peso que tivo a administración turística, por todo o tema do patrimonio cultural como recurso turístico á hora de enfocar as políticas públicas autonómicas. Eso, de algún xeito, sigue pesando aínda hoxe, non? Non o digo, por exemplo, polas míticas obras do Xacobeo, cando nos anos, nas primeiras administracións de Manuel Fraga, pois a posta en marcha do proxecto Xacobeo levou a que o propio Xacobeo fixera algunhas das máis desgraciadas actuacións sobre o camiño de Santiago, non? Sino tamén porque moitos dos recursos económicos que poderían terse dedicado á restauración do patrimonio cultural foron drenados cara esa administración turística, moitas veces con pouco criterio estrictamente patrimonial, non? A iso se lle ten que engadir, eu creo que unha eiva tamén que está aí, que tamén se pode discutir, e é que a Dirección Xeral de Patrimonio tería que ser unha dirección xeral, por así dicilo, máis weberiana, máis legal racional, dotada de profesionais técnicos, independentes, dotados de tempo suficiente para ver os proxectos que se someten á súa consideración, e, por tanto, na medida en que esa administración legal racional funciona, é respetada polos operadores xurídicos e polos outros operadores da administración ou das administracións públicas, non? Para iso é necesario tamén que as administracións de patrimonio cultural estén encabezadas por persoas con carisma. O propio Max Weber non descartaba que unha administración legal racional tamén tuvera que ter certo carisma, non? Sobre todo nas cabezas visibles desa administración, non? É necesario que as direccións de patrimonio pois inspiren criterio, teñan peso político suficiente para poder presionar á hora de confeccionar uns orzamentos, á hora de negociar unhas prazas das escalas de arquitectos, das escalas de arqueólogos, de maneira que se dote do personal adecuado a esa xestión administrativa, non? Creo que todo isto sigue sendo moi necesario, moi acuciante, porque, a pesar do, se me permitides, modesto esforzo que fixemos na legislatura 2005-2009, non por moita lucidez política, nin por moito acerto, nin porque tuviéramos ese carisma, sino porque nos coincidiu con un período de superávit do orzamento público que permitiu, con un certo nivel de presión política, pois dotar de prazas a administración da Comunidade Autónoma na Dirección Xeral de Patrimonio. Pero, desde logo, sempre tuvemos a consciencia de que era un esforzo moi insuficiente cuxo éxito debería elevar a unha política sostible de dotación de prazas no ámbito do patrimonio cultural, non só nunha legislatura, sino en sucesivas legislaturas. E o certo é que ese esforzo eu creo que se está imposibilitando por motivos como a tasa de reposición cero que pesa no sector do patrimonio cultural por non ser un dos sectores mínimamente prioritarios do 10% establecidos na Lei Xeral de Orzamentos do Estado para 2014. Outra cuestión que tamén quería comentar, aínda que sea moi brevemente, é que o contexto actual obriga a extremar as precaucións e extremar, por así decilo, se me permitides, a tolerancia cero na protección do patrimonio. Eu creo que esa tolerancia cero é absolutamente necesaria porque, como digo, Goliat é moi potente. Cando un proxecto público ou privado move diñeiro, se pode vender en termos de emprego e, por tanto, é goloso para a política, é moi difícil facerlle frente desde unha Dirección Xeral de Patrimonio con pouca forza. E esta tensión se agrava si pensamos que na actual conxuntura económica a venta ou o valor político do crecemento económico non perde forza, senón que a vai acrescentar durante os vindeiros anos. Agora mismo o Reino de España, a súa política, o conxunto da súa política pública consiste basicamente en recuperar a senda do crecemento económico, co que lograr medrar ao 2%, 3%, a partir do cal pois podemos enxugar ese servizo da débeda financieira e incluso crear emprego. E para estimular o crecemento económico, a materia prima que ten este país, aparte dunha masa salarial crecentemente á baixa, é o seu territorio. A presión para para establecer industrias estratégicas ou non, para desenvolver proxectos sobre o territorio vai aumentar daquí a uns anos e se vai a plantexar de novo o sempiterno problema do xestor do patrimonio, como compatibilizar, como facer sostible todo ese desenvolvemento de infraestructuras públicas e privadas coa conservación dun patrimonio tan extendido no territorio. Eu creo que todo isto nos debe preparar para os futuros vindeiros tempos, sobre todo porque xa agora se están dando os primeiros testemuños, creo eu, dun desarbolamento dos instrumentos que, aínda que precarios, tiñamos na nosa man para loitar nesa persecución, non, do desenvolvemento económico sostible. Refírome, por exemplo, e por simplemente citar un caso que a mí me chamou a atención, a sorprendente modificación feita a través da Lei 9/2013 do emprendemento de Galicia, da Lei de Ordenación do Medio Rural, de Protección do Medio Rural, a LOUGA, ou tamén coñecida como Lei Cuiña, non? A través de distintas disposicións, nunha lei que un non espera que afronte unha modificación tan sustancial do noso modelo de intervención administrativa no urbanismo, pois efectivamente nos encontramos con que se altera ese sistema tradicional de control dos usos do solo mediante licenza para pasar a un sistema distinto moi de moda, moi extendido nos ámbitos intervencionistas actuais, que é o da declaración responsable e a comunicación previa. Un sistema moi bonito que se vende como simplificación administrativa que vai a ser capaz de eliminar as trabas que pesan sobre a implantación de calquer negocio, de calquer industria, etcétera, etcétera, pero que en España fai aguas precisamente porque a administración na actual conxuntura non ten capacidade para controlar todo iso que estamos metendo no caixón das comunicacións previas e das declaracións responsables. Temos unha administración eivada, tanto no nivel municipal como no nivel autonómico, vamos seguir perdendo efectivos por culpa das tasas de reposición e nese Nesta coxuntura, plantexar un cambio tan importante sobre o modelo de intervencionismo administrativo a mí me parece certamente moi arriscado, por non dicir suicida. Si cadra é iso o que se pretende, pero bueno, en calquer caso hai que advertilo porque agora mismo os xestores da administración local desde decembro de 2013 andan toleados entre a Lei de Racionalización da Administración Local e a Lei de Emprendemento de Galicia. Xa non hai secretario que durma tranquilo. Non hai secretario que durma tranquilo porque, efectivamente, andamos nun mundo tan inseguro que ninguén sabe o que ten que aplicar. E isto creo que non é maneira de afrontar unha responsable política pública á altura dunha crise. Oye, moi ben, hai unha crise, pero isto non pode significar que nos volvamos tolos nos parlamentos e nos poñamos a darlle ao maquinillo do BOE para vender que estamos facendo, que facemos, pero despois os que teñen que estar a pé de obra na trincheira defendendo os bens públicos que teñen nas súas mans, pois se ven e se desexan para non acabar con unha taquicardia ou unha fibrilación. En fin, eu non me animo. Moitas gracias a Carlos Amoedo, que, aparte de xurista, experto en dereito cultural, ten tamén unha longa experiencia na xestión como secretario xeral da Consellería de Cultura no ano 2005-2008 e logo noutro tipo de institucións nas que participou. Paso a palabra agora a Xoan Carmona, para que nos expoña as súas ideas. Vale. Bueno, gracias tamén polo convite ao Consello. En fin, por esta ocasión de estar aquí, pois tan ben rodeado e de ter escoitado cosas tan interesantes que eu aprendí moito no que vai de día, verdad? E levei sorpresas moi gratas. Bueno, a verdad que algunhas cousas cando un intervén a estas horas, xa parte das cosas xa están ditas, por exemplo, esta última intervención de Carlos Amoedo pisoume algunhas das cosas que pensaba decir, precisamente sobre a lei de emprendemento, que é unha xoia, unha auténtica xoia xurídica de como conseguir pasar cousas de extranjis que un non espera que estean aí, porque unha lei de emprendemento un o que espera é que se dedique a outras cousas, e non a iso, pero temos que facernos, porque xa últimamente temos esta práctica legislativa de que hai que ter calquera lei de calquera cousa mirar a letra pequena, porque poden colar Dios sabe que cousa. Sí, sí. Hai un cambio de pauta aí moi interesante, moi hábil, moi intelixente, pero que para estas cosas é moi peligroso. Pero bueno, eu, como a miña, digamos, a miña orientación profesional non é exactamente tampouco, bueno, sí, patrimonio, son profesor de Historia Económica, o que pasa é que como sempre estiven especializado en Historia Industrial, pois bueno, por aí fun entrando no tema do patrimonio, especialmente o patrimonio industrial, pois tócame comentar algo sobre estas cuestións, non? Que son cuestións bastante ausentes en este tipo de debates, non? Bueno, esta mañán sobre todo, pero tamén pola tarde, pois falábase do interesante que é e sobre todo do aforro que supone que a identificación dos bens do patrimonio cultural que se deben protexer, que se faga no seu debido momento, non? É dicir, no momento, nas fases previas ao comezo das obras, antes de que comece a fase de obras. Isto que se dixo varias veces, bueno, parece que todos o temos na cabeza, pero creo que é absolutamente fundamental. Eu quixera insistir moito nesta cuestión. Porque, claro, isto enlaza con outras cousas que se dixeron tamén hoxe, mesmo a cargo de personas pois, da Dirección Xeral de Patrimonio, que a necesidade de disposición de inventarios, non? Eso, además, estamos todos de acordo e tal. Creo que hai que avanzar un chisquiño máis e creo que deben ser inventarios o que deberían ser, bueno, vou facer simplemente seis, Felipe fixo 10 observacións, 10 comentarios, uso seis, porque xa é máis tarde, e por non abusar, seis e máis breves. Pero, a idea aquí, que os inventarios, a min non me vale calquera inventario, os inventarios teñen que estar moi xerarquizados. Eu creo que a idea de xerarquía no patrimonio paréceme fundamental, sobre todo desde o punto de vista de que estas cousas, sobre todo cando estamos iba a dicir frente, pero non é frente, digamos, a carón, ou, bueno, como é dicir, obra pública, construcción, intervención, desenvolvemento económico, conceptos moi fortes. Entonces, nós temos tamén, si queremos defender o patrimonio, ter non só administracións fortes, como decía Carlos Amoedo, sino conceptos fortes, ideas fortes, defensas fortes do valor das cousas. Defensas, ademais, ideas, conceptos que callen na poboación, que a xente. que os implicados podan defendelos, non que sexamos tres interesados no patrimonio cultural e que a xente nos mire como que cousas din estes. Claro. Por lo tanto, a idea de xerarquía paréceme fundamental. Esta era a primeira comentario que quería facer. Porque ademais, estes inventarios creo que deben ser xerarquizados e que deberíase ir a figuras de protección moi concretas para cada categoría. Existen as figuras, estas xa existen, sería cuestión de axeitar os elementos deste patrimonio con as distintas figuras de protección e ademais que esta xerarquía se establecera non de entrada, non en abstracto, sino dentro dunha totalidade. O sea, sobre o conxunto, sobre a totalidade do patrimonio cultural. Isto é utópico, evidentemente, pero debe tenderse a iso, creo e seguirei comentando este tema a continuación. Canto mellor fagamos isto anterior, máis xerarquía, máis conceptos fortes, máis ideas fortes, máis unha defensa moi argumentada das cousas, e si cadra con certas renuncias, canto mellor se faga o anterior, eu creo que hai máis protección para o patrimonio cultural, máis asentida, máis asumida pola xente e máis seguridade para os axentes, para os operadores económicos, é dicir, para quen está executando a obra pública ou vai executar unha obra pública, para quen faga obras de calquera tipo, para quen desexe establecer unha industria, é dicir, si cadra, non se necesitan miles e miles de cousas a protexer, sino algunhas menos, en vez de 5.000, 4.900, pero que estén todo moi xustificado e moi explicado, e que ademais que na fase previa á obra, o operador, o axente, poda saber a que carta quedarse. É dicir, que a seguridade xurídica para os operadores, para os axentes económicos, é un elemento fundamental nunha sociedade capitalista na que vivimos. A uns lles gusta máis, a outros menos, pero vivimos neste tipo de sociedade. Entón, hai que compaxinar as duas cousas. O máximo nivel de protección, pero o máximo nivel de protección real, porque non chega ás veces establecer figuras de protección, porque comentábamos antes na comida o caso da estación do ferrocarril de Vigo, non? Que era BIC, que era ben de interese cultural, que foi dela? Pois sei que está desmontada en un almacén, ou a fábrica de lápis Hispania en Ferrol, que foi dela? Pois alegaban que, bueno, pois era un elemento que estaba dentro do entorno, non? Do plan especial do Ferrol vello, pois non valeu tampouco de nada, ou cousas semellantes, ou por exemplo, en estes días hai unha polémica e hai unha campaña sobre a protección das minas de Fontao, no Concello das Cruces, que é un dos 5 elementos que están dentro dese libro que fixo o Comité para o TICHI, o Comité para a Conservación do Patrimonio Industrial, o Comité para a Conservación do Patrimonio Industrial, dos 100 elementos do patrimonio industrial de España, e resulta que bueno, pois hai un alcalde que non quere incluir no plan xeral nada relativo ás minas de Fontao, non? Por eso, e iso é importante. Claro, entón hai que, o sea, é unha un dos cinco elementos, non? E ademais creo que foi a Dirección Xeral de Patrimonio, non?, quen enviou ao TICHI eses 5 elementos, o sea que goza dun consenso non só por parte do TICHI, sino da propia Dirección Xeral e tal, se non aparece pois, unha persona que non. Bueno, hai que ideas forza, conceptos forza e ir a por todas, o sea, o que se decide ir, hai que ir a por todas. A segunda cuestión sería, o segundo comentario sería que esa idea de totalidade é utópica, desde logo. O sea, unha vez que temos todo, podemos jerarquizar e clasificar as cousas e ver en que nos centramos, ¿no? Pero esa idea de totalidade é utópica, porque, como se dixo moi ben aquí por varias persoas, dentre os elementos do patrimonio cultural hai moitos que son impredecibles, ¿no? Creo que se usou esta expresión, ademais, impredecibles. E iso é certo, nunca teremos un inventario completo, pero en todo caso debemos reducir a imprevisibilidade, non? E en algúns elementos do patrimonio cultural é moi difícil, pois probablemente efectivamente en cosas como mámoas ou castros, pois porque poden estar moi enterradas, tal, pero en outras cousas é moi simple, ou non moi simple, perdón, pero por lo menos hai unha posibilidade de previsión que fai que a probabilidade de que aparezan cousas importantes fora do que aparece en uns estudios que se poden facer de forma relativamente sencilla, pois é pequena, no? Por exemplo, as igrexas románicas, no? Pois, bueno, son bastante visibles e tal, o mesmo, non é tan difícil facer inventarios, están feitos, no? E tense avanzado bastante neso, ou nas pontes, ou tal, ou, por exemplo, no tema do patrimonio industrial, que é unha cosa moi abandonada, por iso saco aquí o tema do patrimonio industrial. O patrimonio industrial é bastante previsible, todos os concellos teñen nas estadísticas administrativas da contribución industrial, pois cada ano tras ano todos os listados, tal, e hai formas moi fáciles de ver cal é o patrimonio industrial. Entonces, tres, sin embargo, existen inventarios de algunhas destas cuestións previsibles, pero outros non. E os establecimientos industriais é o máis fácil de todo e está sin facer. Bueno, unha forma de meter eu aquí esta especialidade miña de patrimonio industrial para que, por favor, porque eu digo en todas, cando no Consello Cultural xa non é a primeira vez que estou, me repito, insisto, tal, pasan os anos, va. Bueno, seguiremos mentras podamos. Cuestión, porque é moi fácil. Cuestión número 4. A política de patrimonio cultural. No, xa ahora xa non estamos no industrial. Debe haber unha política de patrimonio cultural activa ou non? Isto é como da política industrial. Hai quen decía e sigue dicindo que a mellor política industrial é a que non existe, e así luce o pelo a todos aqueles que o din. Entre outros a nós. Debe haber esa política de patrimonio cultural activa ou abonda con coleccionar caixas, con esperar a ver o que cae, con, bueno, tamén facer unha parte activa, xa sabemos que temos poucas persoas dedicadas a isto, poucos recursos, pero cabe unha política que non deben definir, ademais, que non me refiro a que deban definir pois, os directores xerais ou o personal técnico, é unha política en se, unha política diseñada desde arriba, do que é o patrimonio cultural. Cal é a contestación a esta pregunta? Pois eu diría que depende, tampouco é cousa de que depende. Pero en todo caso, a miña proposta é de que, ou a miña constatación é de que explícita ou implícitamente, esas políticas activas ou pasivas teñen uns resultados e que eses resultados non son neutrais, non son neutrais sobre a imaxe do país ou da rexión ou do lugar que as define. Non son neutrais. Non me deu tempo, pero iba a facer, despois de ver as intervencións da mañán e de tal, si me escapase o mediodía, xa lle comentei a Pejerto, iba a facer un PowerPoint donde se vira un castro, un cabazo, unha mámoa e un letrero moi grande que será esto é Galicia. E despois, la fábrica de lápis Hispania, a panificadora de Vigo, esto é País Vasco, esto é Cataluña, esto non é Galicia. Non? Pero non o fixen porque non me deu tempo, pero bueno, polo menos deixo aquí a idea. É dicir, un coreano ou un marciano que asistira, por exemplo, hoxe ou esta mañán aquí, que imaxen levaría de Galicia? De que somos un país innovador, emprendedor? Pois non penso, a verdad, que levase esa imaxen. E o patrimonio cultural tamén ten, en realidade, esa función. Tamén ten esa función. Do que máis se falou foi de castros, en segundo lugar de mámoas, en terceiro de igrexas, tamén bastante de casas rectorais, bueno, e da fábrica de luz de Caldas. Esta tarde falouse tamén algo de algunhas outras obras hidráulicas, cosa que agradezo e que me encantou. Polo tanto, a identificación do patrimonio cultural de Galicia para un coreano, para un marciano ou para un dos nosos fillos nos libros de lingua, nos libros de lingua galega, é en gran parte a identificación do patrimonio cultural de Galicia con elementos desaparecidos dun mundo que xa non existe, dun mundo que xa non é, porque eso non é en este momento, e cal é o problema diso? Que dificilmente xenera adhesión, o que provoca é que a xente escape, e que en todo caso escape do que é a cultura de Galicia, do que é ese mundo que non é, e en todo caso non mola en absoluto, nin é cool, nin cousa parecida. Aí hai un problema, o sea, mellor estou frivolizando un pouco, recoñezo, porque xa sei que algúns se están preparando, pero eso no, de verdad que eso no mola. Bueno, no, algunhas cosas non máis. Teño que acabar, verdad? Sí. Vale. É dicir, vemos isto por un lado, pero por outro lado, desde outras consellerías e desde outros lugares onde se xenera política, se fala de innovación, fálase de emprendemento, fálase de, bueno, mesmo coa lei de emprendemento e con cousas destas. Claro, isto é unha cosa, é a anomia, é a esquizofrenia, o sea, por un lado temos unha imaxe de país e por outra impulsamos a facer outra cousa que non ten nada que ver con eso. Eu creo que é necesario que se o patrimonio cultural. quere ser respetado, o sea, si temos que xerar, si queremos xerar adhesión, interese polo patrimonio cultural, é dicir, nas novas xeracións, nas institucións, nos axentes, nos operadores económicos, etcétera, hai que xerar unha imaxe máis ponderada. Non digo que tiremos cos castros, evidentemente, Dios me libre, pero unha imaxe máis ponderada do que é Galicia. Na hora de comer falábamos de Sargadelos. Sargadelos foi o primeiro altoforno da historia de España, privado, foi a primeira fábrica de cerámica para uso, digamos, non de luxo e tal, de uso popular da historia de España. O Arsenal de Ferrol foi o primeiro lugar onde se fabricaron máquinas de vapor. Bueno, hai moitas cousas das que podemos presumir, a cultura científica, técnica, que se incorpora, por exemplo, no tema industrial, que non é máis que un elemento pequeno do patrimonio, do conxunto do patrimonio cultural. Pero fágase un pouco de caso, por favor, e en todo caso pondérense as cousas. E con isto vou ir acabando. Eu creo que hai que centrar o esforzo, que todos os esforzos deben centrarse en ter unha imaxe cabal do que é o patrimonio cultural, ponderada e política, no mellor sentido da expresión, e establecer criterios de conservación, E, finalmente, dar voz á cidadanía, que a cidadanía poda confiar na acción conservadora da administración. Porque ás veces nos queixamos e dicimos, bueno, é que estes de Sarria están protestando por eso do río e tal, os de Fontao están protestando por... Pero a xente que realmente protesta, polo menos, é porque ten un sentimento dese patrimonio que trata de defender, e isto é algo a considerar. E o que se debe tratar, eu creo que o mesmo que a violencia política ao final da Idade Media se integra en cauces institucionais, pois isto tamén se debe integrar. É dicir, as institucións deben xeneran confianza cando resolven, cando escoitan e resolven problemas. Entón, eu creo que tamén a cidadanía debe confiar na acción conservadora da administración. E eu digo un pouco polo caso de Fontao, que neste momento xa falamos antes, que está un pouco en candeleiro, pero tamén por outros moitos casos. Digo todo isto simplemente porque esta imaxe ponderada e política e estructurada, digamos, do que é o patrimonio cultural debe contribuir a armarnos, a todos os defensores do patrimonio cultural, a armarnos, a darnos lexitimidade e a facer que os operadores económicos, mesmo os que defenden o progreso a toda costa, os que falaba antes Carlos Amoedo, pois mesmo eses vexan con quen se miden e vexan que se miden con grupos ou con persoas ou con institucións que teñen peso e que están armados de razóns e que ademais que non pretenden a conservación de todo un mundo que xa non é, sino de aqueles elementos máis importantes, máis relevantes, e esa determinación é resultado dun estudio serio, amplio e constatable e homologable mesmo internacionalmente, porque ese carácter de internacionalización do patrimonio eu creo que tamén pois é moi importante. Ben, gracias ao profesor Xoán Carmona. Non me sorprende o tono da súa intervención porque, como gran experto en historia industrial, deunos outra visión de Galicia e leva moitos anos loitando para corrixir esa, digamos que ese concepto puramente, a veces excesivamente etnográfico, non? Do patrimonio cultural galego, non? É dicir, que hai algo máis que carros e vacas, non? Neste país. Entonces, ese, digo, este sesgo el trata de corrixilo dos hai anos, de momento non con moito éxito, con ningún, pero, con ningún, cero. pero, cero. Pero, bueno, no futuro. Como dicía outro, todo se andará. Bueno, ten a palabra agora o profesor Ramón Izquierdo Perrín. Bueno, después de la intervención de los que me han precedido, pues poco podría yo añadir y por lo tanto yo voy a seguir una dinámica un poco diferente. Todos han sido como muy teóricos, como muy dogmáticos en muchas cosas, y yo voy a centrarme fundamentalmente en ejemplos claros y rotundos. Pero de todo lo oído, quiero destacar dos o tres cosas. Primero, la idea del patrimonio desaparecido en Galicia en los últimos años es un panorama que nadie toca y que me parece enormemente importante. Se citaban aquí casos, la estación de Vigo, la fábrica de lápices de Ferrol, que tarde piaches, porque ya no queda nada, ¿no? Íamos antes, eu estiven protestando diante e teño fotos e con moita xente. Pero bueno, o el edificio Castromil, o tantas otras cosas, ¿no? De las que Quizá podría surgir otro coloquio de estos. Por otro lado, también es importante el que muchas veces las intervenciones en el patrimonio y las intervenciones derivadas de obras públicas se miran en función de la persona o entidad que las acomete. Y eso es, a mi modo de ver, un gravísimo riesgo y algo que está ocurriendo en nuestros días. No es lo mismo, no es lo mismo, y con esta primera imagen lo ven muy claro, que si esto es un edificio público, para mayor inri de una institución cultural, si esto fuera de un particular, pues no se le consentiría tener a estos fantasmas ahí arriba. Si esto fuera de una institución privada o de un particular, pues otro gallo cantaría. Por lo tanto, se está midiendo con varas distintas, lo que ocurre en el patrimonio. Ni ocurrirían tampoco atropellos como el convertir un contenedor para lo que no nació y no debería de ser. Y me refiero en concreto a la utilización como sala de exposiciones del mejor conjunto barroco que tenemos en Santiago, que es la iglesia de la Compañía. Si no quieren que no sea iglesia, que no lo sea, están en su perfectísimo derecho, pero que respeten la integridad de ese patrimonio. Y esto lo están haciendo instituciones, repito, culturales y públicas, y nadie dice nada. Nadie dice nada. Y repito, si fuera de un particular, las instituciones oficiales pondrían el grito en el cielo y intervendrían y le pasarían los costes al ciudadano de turno. Por lo tanto, ojo, porque hay varias varas de medir en estas cuestiones. Segundo, los historiadores del arte tenemos también unas gafas que nos dejan ver solo una parte de las cosas. Podemos ver un conjunto monumental, como puede ser el caso de Santiago, y nos preocupamos mucho de su mantenimiento, de sus formas, de sus no formas, de la integridad, de todas esas cosas, menos de su uso. Un poquito menos ya nos ocupamos de su uso, ¿no? Pero bueno, está ahí. O nos ocupamos también de un edificio privado, bueno, pues no sé, la catedral mismo, o cualquiera de ellos, el que ustedes quieran. Pero ya nos despreocupamos más de aspectos que, sin embargo, tienen más que ver con la sociedad actual. En la sociedad actual se habla mucho en Galicia en estos momentos de las grandes obras públicas, de las autovías, de las carreteras, se aludía a todas las obras del Xacobeo, unas acertadas y otras desacertadas. Y bueno, en la picota se ponen siempre las carreteras, las autovías, y bueno, ahí podría hablar mucho Felipe, porque ha trabajado mucho en las cuestiones arqueológicas de ahí derivadas, ¿no? O hablamos todavía más en estos momentos de las grandes obras del AVE, de si impactan, de si no impactan, de si... Pero el caso es que cuando la gente podría plantear cuestiones, o no las plantea, o no se tienen en cuenta. Y entonces todos nos quedamos muy tranquilos. No, ya mandé un escrito, no, ya se hizo una... Bueno, y a veces hay que reconocer que tienen su valor y que no terminan por desentonar del todo. Cuando la intervención que afecta al patrimonio se ha realizado hace algunos años, entonces ya nos olvidamos por completo de cómo están permanentemente lacrando ese patrimonio. Creo que es muy expresiva esta fotografía de Torres do Oeste con el puente da Illa da Arousa detrás, ¿no?, que le está sirviendo pues como de pantalla, y si nos acercamos más todavía es peor la cosa. Pero tampoco se habla de eso para nada, no se busca algún tipo de paliativo, porque evidentemente no vamos a tirar el puente, ¿eh? Porque lo que hace falta es también lo que se ha dicho aquí, buscar un ten con ten y un consenso entre todas las clases de expertos. Y esas clases de expertos no son solo ingenieros, arquitectos, constructores, administraciones, es también la sociedad, a la que muchas veces pues, no se le da el juego que tendría que tener, ¿no? Pero otras veces, pues como también mencionaba, creo que era Amoedo o Felipe, uno de los dos, ¿no? Las obras de la autopista del Atlántico, tremendamente polémicas en su momento y que, sin embargo, pues obras de valor por sí mismas, como es el puente de Rande, vemos que se ha integrado bien en su conjunto en líneas generales. Hablamos mucho, por ejemplo, de la ciudad de la cultura, que si está bien, que si está mal, que si se debe hacer, si se debe parar, si cuesta mucho o si cuesta poco. Pero no nos planteamos del estropicio que ha supuesto la ciudad de la cultura en el monte, en la propia naturaleza, con una excavación y una explanación alarmantes. Y de eso, repito, no se habla, ni se ha hablado. Ni se habla ni se hablará, me imagino, de ese nudo de posible comunicación con la autopista que está ahí, pues no sé si en proyecto, en la imaginación de alguien, pero la foto circula porque ya ven que es de Google. Y claro, no nos planteamos nunca, es decir, nos preocupamos de su conexión con una autopista, pero no nos preocupamos para nada de lo que es fundamental para cualquier institución de este tipo, que sería su vinculación con una ciudad. No puede estar la ciudad por un lado y la ciudad de la cultura por otro, porque entonces el fracaso es total. Y entonces tenemos que inventarnos cosas para que la gente vaya y pagar lo que haya que pagar, porque hay que llenar las estadísticas. Entonces, ojo, porque las obras públicas, sobre todo cuando son muy costosas y muy trascendentes, como esta, habría que haberlas pensado muy bien y pensar muy bien cuál es su asentamiento. Bueno, otras veces ya ni nos planteamos la conveniencia o no de obras públicas tremendas, tremendas, y de un resultado incierto, como mínimo. Tenemos la ampliación de la pista del aeropuerto de La Coruña. Aquí está la pista actual, ya muy polémica cuando se hizo, y todos los que tenemos canas lo recordamos, ¿no? Y aquí está lo que se amplía, ya muy avanzado está la obra. Pero claro, no reparamos que todo esto, como esto lo vemos verde y esto verde, va, esto es lo mismo. No, miren ustedes, aquí hay un núcleo que desaparece y un núcleo en el que había dos pazos. Y por la otra cabecera teníamos otro pazo y hubo que trasladar tres pazos. Trasladar tres pazos, pues claro, los pazos no son como un rosal que lo podemos poner en un sitio o en otro. Tienen su entorno, tienen su razón de ser en un determinado sitio, ¿no? Y además es que desde el punto de vista de la ecología o de la orografía o de todas las fías que ustedes quieran, pues hemos rellenado un valle con una obra faraónica. Aquí lo ven, ahí está el pueblecito, todo esto desaparece. Para ampliar 400 metros una pista de aterrizaje, repito, de dudosa rentabilidad social y negativa económica. Pero eso no se dice porque priman los intereses políticos. Hay que decirlo así de claro. Ahí tienen la obra, bueno, a desfeita total. Pero al lado de eso, pues claro, tenemos que ser sensatos para que no nos ocurra lo de esa viñeta. Es decir, obras públicas sí, comunicaciones ágiles y actuales también, pero con consenso entre todos. Creo que es la única manera para evitarnos desfeitas y para evitarnos lo que berran ahí el señor Gaspar, ¿no? Bien. Vamos ahora a echar la vista atrás. Vamos a echar la vista atrás porque aquí en este país ya nadie se acuerda de las desfeitas que se hicieron en el patrimonio con motivo de obras públicas, como fueron la construcción de embalses para la producción de energía eléctrica. Eso ya nos queda muy lejos, muchos de ustedes a lo mejor ni habían nacido. Pero voy a poner tres o cuatro ejemplos nada más, pero creo que tremendamente significativos. Miren, esta, aunque no lo parece, es la misma iglesia. Es San Esteban de Chouzán, municipio de Chantada. Miren, esto era antes. Una iglesia, antes decía por aquí, creo que era Carmona, ¿no?, de que había iglesias románicas a barullo, pues sí, pero como esta, poquitas, ¿eh? Bueno, pues esta iglesia románica tan singular se ha quedado convertido en esto. Una de tantas. Una más. Pero una más, entonces, porque claro, había que salvar, eso está en el expediente de traslado, ¿eh?, unas pinturas murales que hay en el ábside, había más bien en el ábside. Entonces, para eso, pues, se coloca en este emplazamiento, porque como se saca de ahí, donde están las aguas del pantano, pues vamos a dejarla cerca. Me parece bien, pero claro, dejarla ahí aislada, y ¿para qué la cambias pa' ahí? Es decir, claro, es decir, si es que no hay ni acceso, ¿no? Y claro, lo que se hace, pues tiene bemoles, ¿no? Montamos el ábside sobre esta plataforma, aquí le generamos este cuerpo, pero por abajo pasa un camino, bueno. Había que salvar las pinturas, esa fue la razón del traslado. Miren lo que queda de las pinturas. Miren lo que queda. Y ahí están, pues, cuando se estaba preparando la cosa. Por lo tanto, ojo, que las obras públicas, cuando no se hacen adecuadamente, ya ven que pueden ser letales. Hay que hacerlas, pero bien. Otra desfeita. Iglesia con una capilla aneja, esto es antes del parto, esto después del parto. La capilla estaba aquí, ya no está. Aquí no había nada y ahora tenemos la sacristía. Esta portada la tenemos ahí. También el lugar es escogido. Ahí está, ¿eh? Ahí tenemos la portada y ahí tenemos un precioso sepulcro de una dama que lo dejamos fuera para que se refresque. Bueno, y el caso más antológico de todos, el de Portomarín. Antes se decía aquí que la declaración de Vic no garantizaba nada. Claro que no garantiza nada. Vic, Portomarín, no era Vic porque entonces no existía esa categoría, pero sí era monumento nacional. No los edificios, todo el pueblo. Y ese informe lo hizo un académico, que no voy a decir quién era, por vergüenza, pero que años después hizo también el informe para decir que no pasaba nada porque lo hundiera el embalse de Belesar. El mismo señor. Bueno. Portomarín, evidentemente, cualquiera que haya ojeado el Calistino, pues sabe que tenía un valor muy especial desde el punto de vista histórico, que se menciona hasta 3 veces en el libro quinto del Calistino. Bueno, pues hay que trasladarlo. Ahí lo tenemos en una maqueta, el poblado antiguo, maqueta que, por cierto, ya no se sabe por dónde anda, según me han dicho. Ahí tenemos fotos antiguas. Ahí está el barrio de San Nicolás, con su puente, los restos del puente medieval. Este resto del puente medieval, que ya tenía aquí esta zona de derrumbe, pues nos viene muy bien para la entrada del nuevo pueblo, porque fíjense ustedes en esto, ¿eh? Hagan el favor de guardar la imagen en la memoria. Ahí la tienen. Es decir, el derribo fue fabuloso, no cabe duda, porque ya ahí ponemos la escalera, y entonces esta capillita que la trasladábamos del pueblo, la ponemos ahí, queda muy mona. Bien, si de aquí, ya casi voy a acabar, sí. Ven antes y después, esto era antes, antes, después, antes, después, antes, después, y lo peor de todo, antes, después. Menudo retablo, menudo retablo. Creo que solo se sabe dónde hay algunos trozos, pero la mayor parte se ha perdido. Es cierto que ahora vemos esto, pero bueno, esto lo firmaría Viollet-le-Duc. Estoy seguro que lo firmaba encantado de la vida. Fíjense, la nave, antes y después. ¿Cómo se hizo eso? Pues aquí desmontando. La primera grúa, ¿cómo se llama esto? Pluma, que se utilizó en Galicia, según he leído por algún sitio. Si estoy equivocado, que me lo digan. Se desmontó con mucho cariño, eso dicen las crónicas. Este señor, como ven, está utilizando un martillo neumático. Las piedras se iban colocando ahí y se iban montando aquí. Ya casi lo tenemos. La grúa sirvió para desmontar y montar, ¿no? Y así quedó, así quedó. Y por último, medio minuto. Medio minuto. Todo esto es grave, todo esto ya pasó. Pero miren, yo quiero aprovechar esta reunión sobre cuestiones de patrimonio para pedir que se cuide un poquito lo que nos queda. Porque ya Portomarín es irrecuperable, o Chouzán es irrecuperable, es decir, hay que ser realistas. Pero miren, esto, que es un conjunto muy interesante, porque es la iglesia, un torreón de un palacio que había aquí, al otro lado hay otro cacho y un cuerpo central renacentista. Bueno, pues este torreón medieval, el 30 de diciembre de 2010, ya ven cómo estaba. Han pasado 4 años y Chouzán está así. O Diomondi, perdón. Diomondi está así, es decir, bueno, yo con esto termino, pero creo que nuestro patrimonio, con obras públicas o sin obras públicas, se merece otro cuidado distinto. Non sei o que dicen os organizadores si hai tempo para algunha pregunta, 8 minutos, me dicen. Sinta que, bueno, supoño que o cansancio fará algúns estragos nos participantes despois dun día intenso, pero se hai algunha cuestión ou algunha pregunta, pois mellor breve, non? Bueno, parece que hai todos de acordo, todos e todas de acordo. Bueno, pois entonces seguir os consellos que nos deron as 4 persoas que falaron, non? Entonces quedamos para mañán, bueno, xa mañán ás 9:30. Sí, no.